Bo día a todas e a todos. Iniciamos o pleno extraordinario de día 15 de decembro con dos puntos da orden do día. No punto 1, aprobación das bases reguladoras e convocatoria do Plan Provincial de Obras e Servicios, Plan Concellos 2021. Tenga palabra o señor Font. Muchísimas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. El Plan Concellos que traemos a su aprobación a este pleno se destina a los 59 concellos beneficiarios por un importe total de 42,5 millones de euros, que significa 300.000 euros más que el año anterior. Hablamos de la mayor transferencia de recursos que se recuerda en esta Diputación. Continuamos en la senda de crecimiento y recordar que el primer Plan Concellos, en el 2016, importaba 40 millones de euros. Así lo confirma el propio Ministerio de Hacienda, que somos la Administración provincial que más recursos transferimos, con un 35,34% de los recursos frente al 18,2% de media. Es un modelo a seguir desde su nacimiento del 2016. Y hacemos este pleno extraordinario para facilitar que cada uno de los concellos pueda incluir en su financiación la cantidad que le corresponde, y todos los concellos van a recibir más recursos. En cuanto a las bases, este plan de 2021 sigue el mismo modelo que los anteriores y los 59 concellos se dividen en tres grupos: hasta 10.000 habitantes, de 10.000 a 20.000 y de 20.000 a 50.000. Y reciben estos recursos, y es importante, en función de criterios objetivos: superficie, población, núcleos y densidad. Por lo tanto, estamos hablando de características objetivas y nunca de libre disposición. Las líneas del plan, como en los anteriores, como la anterior, son tres. Una línea 1 de inversiones con 30 millones de euros. Supone 300.000 euros más que en el 2020 y va destinada a la realización de obras y servicios. La línea 2, dotada con 3 millones de euros, se destina a amortización, pago de deudas y gastos corrientes. Y la línea 3, de fomento de empleo, está dotada con 9,5 millones de euros, que va destinada a la contratación de personal de colectivos más desfavorecidos. La justificación será hasta 30 de noviembre de 2022 y quiero apuntar las grandes novedades. Para corregir la ralentización de la actividad económica y social producida por la situación de COVID, los concellos podrán destinar hasta el 30% de la cantidad asignada en línea 1 a incrementar las líneas 2 y 3, siempre y cuando que lo que se proponga esté relacionado con materias con competencias propias. Esto ya se estaba haciendo y se mantiene en este plan 2021. Pero es que a mayores, los concellos podrán destinar hasta un 20% de la línea 1 en el marco de la línea 2 a establecer una línea o plan de ayudas a sectores en sus municipios: hostelería, comercio, cultura, algo que viene siendo tan demandado. Esta línea de ayuda se podrá justificar hasta 31 de marzo de 2022. Por lo tanto, estamos en reforzar a los concellos con menos habitantes. Y aquí quiero detenerme en un dato. Los concellos del Grupo 1, que son hasta 10.000 habitantes, van a percibir un 3% más que en el año 2020. 1,3 millones de euros más que en el año anterior. Por lo tanto, esa opción y esa tendencia política a concentrar más recursos en los concellos más pequeños se mantiene aquí y se incrementa notablemente. En estos concellos percibirán 20 millones de euros, los del Grupo 2, 14,3 millones de euros y los del Grupo 3, 8 millones de euros. Por lo tanto, este Plan Concellos, concebido como la herramienta principal de actuación política de este Gobierno, viene a significar que desde el año 2016 hubo 117 millones para los concellos de menos de 10.000, 82 millones para los del Grupo 2 y más de 52 millones para los del Grupo 3. Es difícil votar en contra de este plan o abstenerse. Hemos hecho un esfuerzo titánico precisamente para mantener
y superar e incrementar la aportación que se realiza a los concellos. Lo hemos dicho en ocasiones, los recursos que llegan a los concellos son un total de 75 millones de euros. Por lo tanto, el esfuerzo que hemos hecho, como decía, es absolutamente titánico, es la mayor aportación que se realiza a los concellos y desde el año 2016 no se ha hecho otra cosa que incrementar y este año también, a pesar de la situación que vivimos de pandemia. Gracias. Gracias, señor Font. Señor Mosquera, tenga palabra. Muchas gracias, señora presidenta. Buenos días a todos y a todas. Bueno, estamos ante un plan, aprobar o plan, que xa, bueno, as características xa definiu o ponente, do que estamos sumamente orgullosos. É un das bases, un dos esteos da política desta Diputación desde o ano 2015. Por qué? Bueno, pues porque desapareceu a libre disposición. Temos que recordar que antes o 20% do plan se repartía en base aos, bueno, ao criterio que ben entendera o presidente. En estes momentos, nin neste plan, nin outros, nin a presidenta, nin moito menos os restantes, temos ningún euro de libre disposición, co cual equidade absoluta, transparencia absoluta, e tamén previsión absoluta, por iso se trae a este pleno para que os concellos poidan facer, vamos, os seus orzamentos tendo en conta xa isto. Este ano en especial estamos, satisfeitos polo plan, aparte das características que teño outros anos. Por qué? Pois porque eu creo que desde abril hasta outubro, se preguntaban a calquera alcalde, alcaldesa desta provincia, se se iba a manter o, se calculaba que iba a manter o plan e iba a recibir o mismo que recibía o ano anterior, eu creo que se daba por satisfeito con que iba a baixar un 10 ou un 15%. Bueno, pois resulta que non. Resulta que fixemos o esforzo de lograr que se manteña o que o ano pasado e incluso se incremente. E agora que se fala tanto, por exemplo, de equilibrio territorial, da Galiza vaciada, dos concellos rurais e demais, o esforzo de cohesión territorial xa o fixemos desde o ano 2016 e quero dar uns datos que creo que son sumamente importantes. Os concellos entre 0 e 10.000 habitantes, ou sea, os concellos pequenos, vamos a puñelo nesa categoría, reciben 117 euros por habitante. Os concellos entre 10 e 20.000 habitantes reciben 68. Os concellos entre 20 e 50 reciben 44 euros por habitante. O sea, a mitad, a terceira parte, prácticamente. E non falemos xa da outra pata do complemento do plan Concellos ou Pontevedra e Vigo, que estamos falando de 18,5 euros por habitante. A sexta ou a séptima parte. O esforzo de cohesión territorial que se fai é absolutamente brutal, enorme, e dudo que haxa ninguna outra administración que faga nada parecido. E o esforzo que está facendo esta Diputación para os concellos, e antes repetimos, é que quitando o capítulo persoal, o 65% do orzamento vai para os concellos, porque non hai só o plan concellos, e hai o CAAN, hai o ORAL, hai o financiamento dos servicios sociais municipais, hai toda outra serie, hai revitaliza, hai toda outra serie de servicios que, ao final, a quen se presta é aos concellos. E con estas cifras e con estes criterios, creo que é para estar orgullosos e satisfeitos. Pero isto non vai quedar aquí. Xa anunciamos, cando anunciamos o orzamento, de que este orzamento vai en dúas fases. Vai a fase A, que é o orzamento anual, no que se recolleron estes 42,5 millóns, pero habrá unha fase B, que será, pois, agardemos que no primer trimestre do ano, no que vamos a ver que fondos europeos veñen, vamos a ver que remanentes hai, vamos a ver, e que aí tamén, según, dependendo de como vaya, pois
pois habrá tamén para os concellos na parte que se poida e que corresponde que se decida no seu momento, non? Eu, por nosa parte, remato, é un programa que creo que é exemplar, foi exemplar do seu nacimento, sigue sendo exemplar, e creo que que é para estar sumamente satisfeito. Xa nos gustaría, eu que levamos aquí, xa nos gustaría que en outras épocas houbera un plan con esta dotación e máis con estes criterios objetivos de reparto. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Señor Cubela, agora, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos os deputados e deputadas. Este pleno, que podría ser o mellor o máis importante para os concellos do ano, vai rematar por, ao final, despois de coñecer moitas historias, ler moitos libros e ter un nivel de coñecemento político, pois, que me acreditan 10 anos de alcalde, pois desilusionado por hoxe non ser un bo día para todos os concellos da provincia. Nós non vamos a entrar en calificativos do plan concellos se para uns é mellor ou para outros é peor. O Partido Popular, históricamente, é un partido que demostrou coñecer a provincia de Pontevedra. O acreditaron anos de xestión nesta casa. O acreditan anos de xestión dos seus alcaldes e das súas alcaldesas. E o acreditan a historia con que moitos concelleiros, decenas deles, traballaron ao servicio da provincia sin esperar nunca nada a cambio, solamente por tratar de mellorar a súa aldea, o seu concello ou as súas vilas. Cremos que a Diputación de Pontevedra, e sinceramente o dicimos, e vou a tratar de usar o tono máis tranquilo e pausado para que non se asusten, ten a capacidade económica de mellorar este plan. A Diputación de Pontevedra, que é unha diputación, como xa teño dito, que ten máis recursos, máis financiación e máis orzamento que todos os orzamentos dos concellos de menos de 10.000 habitantes da provincia de Pontevedra, este ano tiña que estar a dar unha resposta excepcional. O Partido Popular ofreceu non un acordo de máximos. Este portavoz ofreceu un acordo de mínimos, sen líneas vermellas, para tratar de sumar a todos os grupos políticos, a todos os alcaldes, ao único plan provincial de obras e servicios que ten esta Diputación. Que ten esta Diputación, como ben di o informe do interventor da Diputación, que subraya que dá cumprimento o artigo 36.2 da Lei de Racionalización, onde todas as Diputacións cada ano teñen que aprobar plans de cooperación para tratar de cubrir todas as necesidades que os concellos da provincia que teñen competencia municipal non poden chegar a financiar. Ademais, entendemos que neste momento tan complicado a Diputación de Pontevedra tiña que tratar de ter outra aptitude tamén co Partido Popular e co oposición. Creo que fomos nobles dando a nosa man tendida para que este acordo hoxe pudera ser unánime, para que todos os alcaldes e alcaldesas, para que todos os grupos políticos hoxe sí se sentiran representados polos que estamos aquí representando aos concellos, aos alcaldes e aos concelleiros, que somos nós, as 27 persoas que compoñemos o Pleno da Diputación. Pero o consenso ofrecido polo PP podía estropear un titular, que conseguir máis cartos para os concellos non lles quitase ou lles restase protagonismo. Nesta casa é imposible tratar de tender a man e esperar un xesto a cambio. O único que se reclamaba é que se puidera, se as liquidacións do 2020 fosen positivas, tratar de incrementar coa implementación de recursos económicos da Diputación máis cartos para os concellos. Non vamos a dicir o contrario do que pensamos. Nós representamos aos veciños, por este orden, aos concellos, aos alcaldes e ás alcaldesas. Somos un partido e un grupo que está representado en todos os partidos xudiciais. Somos un grupo que conta con 3 alcaldes e un exalcalde. Non vexo ningún alcalde ou alcaldesa en ningún dos seus grupos. Esa é a diferencia,
que nos queríamos apelar á responsabilidade, queríamos apelar á unidade e tratar de demostrar co que fixemos durante este ano que o Partido Popular si sabe estar á altura. O que demostra non estar á altura é o Bloque de Pontevedra e o Partido Socialista de Vigo. Non presuman de que é un éxito conxelar o Plan Concellos, vostedes van a aplicar nada máis que 300.000 euros con respecto ao 2020 ao único plan de obras e servicios que ten esta Diputación. Non vendan como un éxito que o único que vai dar esta Diputación para axudar aos autónomos, a hostelería e as PEMES é permitir que os concellos poidan dedicar parte da súa inversión a financiar iso, cando hai outras diputacións que teñen plans específicos. Por iso, nos imos abster. Moitas gracias por non chegar nin intentar pactar. Siempre intentamos llegar a pactar y llegar a acuerdos, señor Cubela. Los que no quieren llegar a acuerdos son ustedes. Y se lo voy a explicar muy sencillo. Lo que ustedes piden aquí y lo que han tratado de trasladar es lo que ya ofreció este Gobierno. Este Gobierno, lo decía el vicepresidente, a la hora de presentar el presupuesto, ya dijo que iba el Plan Concellos en el presupuesto y que iba a haber una segunda fase. Por lo tanto, estamos dando una respuesta excepcional, tanto en las cuantías como en las formas de distribuir estas cuantías. Posiblemente el problema de protagonismo sea suyo. Posiblemente el problema de protagonismo sea el no querer llegar a un acuerdo sobre un presupuesto que es absolutamente excepcional. Mire, este Plan Concellos merece por sí mismo el aprobado de los 27 diputados de aquí. Todos los alcaldes alcaldes y alcaldesas están encantados con lo que significa este Plan Concellos. Y no hagamos trampas en relación con la normativa, porque el artículo 36 no dice que tenga que haber un plan concellos como este. Dice que tendrá que haber un plan, pero había plan en la época del señor Louzán, que también es lo que pudiéramos hacer nosotros, de 15 o 20 millones. Porque, además, si quiere usted igualar la obligación de hacer un plan concellos como este, porque lo dice la ley, la Diputación de Ourense estaría prevaricando porque, como le he dicho en muchas ocasiones, solo destina el 0,03 directamente a los concellos. Por lo tanto, estamos haciendo un ejercicio de responsabilidad. Hemos hecho un esfuerzo absolutamente titánico porque este Plan Concellos se incremente con relación al año anterior. Y lo sorprendente es que se hable de congelados cuando precisamente también deberían de preocuparse ustedes de cómo subvenciona y cómo ayuda la Xunta de Galicia al mundo rural. La Xunta de Galicia baja la dotación para el mundo local en un 6,4% en estos presupuestos. Presupuestos que han incrementado de 10.000 millones a 11.400 millones. ¿Sabe cuál es la diferencia? Que la Xunta de Galicia destina a los concellos y al mundo local el 1%. Y esta Diputación, en presupuesto y en plan concellos, destina el 34,35%. No le voy a enseñar hoy la gráfica, que ya se la he enseñado muchísimas veces, pero esta es la realidad. Y la realidad es el esfuerzo que está haciendo este Gobierno. Lo hemos dicho, que vamos a apelar a la transformación del territorio, a un nuevo modelo económico, y habrá una segunda parte del presupuesto. Este Plan Concellos merecería el voto favorable. Gracias, señora presidenta. A ver cómo lo explicamos brevemente. Mire, o Plan Concellos, pues resulta que ustedes tomaron a decisión no mandato pasado de votar en contra. E tuvimos que escoitar aquí lindezas como seguramente era moi bo o manter o 20% de libre disposición da presidencia. Vale. Encasquillaron nunha solución que vai en contra de toda a normativa, vai en contra dos principios éticos mínimos, e sorprendentemente resulta que agora que son todos novos, pois non dan saído do asunto, non dan saído do paso.
non cometeron un erro por defender certas prácticas caciquís que existían nesta Diputación hasta o ano 2015, e agora non queren sair do erro. Ainda no pleno pasado tivemos que escoitar co plan de acción caciquil, aquel PAC que non levou alguén á cadea porque eran outros tempos e de milagro, verdad? Porque irregularidades houve a mansalva, desviación de fondos e todo o que se queira, pois resulta que ainda o botaba de menos e quería que se retomara. Ben, están ustedes en unha aliada. Entonces ahora veñen a decirnos que aquí nos comprometemos a dicir o que xa dixemos, porque o Partido Popular é magnánimo e bo e nos pide que vender eles o que xa anunciamos nós, pero vendelo como un compromiso aquí, porque senón pues non votan a favor o Plan Concellos. Pero que terá que ver, señor mío? Que terá que ver? O Plan Concellos é o que é. Non é que sea bo, é de sobresaliente. Ainda non tomemos ninguna crítica, ninguna aportación dicindo, pois sería mellor. Os máis preocupados somos nós, quer dizer, de facelo cada vez mellor, casi perfecto. Pero, bueno, é que casi está perfecto. Casi está. Podemos meterle máis cousas, evidentemente. Por exemplo, podíamos meter a presión fiscal, non? Podíamos meter outras cousas, vale? Estamos abertos a todo, pero ninguén discutirá criterios objetivos, igualdade de trato para todo o mundo, non hai subterfuxos para que uns poidan levar pola porta de atrás, primase máis, como dixen antes, pero moito máis aos concellos pequenos e vai en escala descendente, etc., etc. Bueno, se ustedes están metidos nesa aliada que herdan no mandato pasado, e que resulta que prácticamente creo que ningún repite, o sea, que mira que problema terían en dicir, mire, ala, acabouse, era tal, pois non, siguen RQR e non queren votar a favor, cando, despois, pola boca pequena, din, foi o mellor que se fixe nesta Diputación, é un plan magnífico, agardemos que non desapareza, mantelo, etc., etc. Pero eso que a boca pequena, comete un erro, non queren susanar. Bueno, pois é problema seu, non nos veña con historias de diálogos ou non, que diálogo todo o que queira, é máis. Gracias, señor Mosquera. Señor Cubela, tenga palabra. Gracias. ¿Sí o no? Ahora. Ben, vamos, eu sempre lle recriminan unhas cousas á oposición que non saio do meu asombro. E iso que xa levan aquí van facer sete anos. En maio van facer sete anos. O ecuador do mandato. Miren, se non partimos da idea de que a Diputación, a Administración creada para os concellos pequenos e medianos e que ten como objetivos poder tratar de cumplimentar todas as funcións que todos os recursos estean destinados para que os concellos, dentro do seu ámbito competencial, aquelas competencias que non poden levar a cabo as apoia a Diputación, mal partimos. Partimos de que os tres grupos estamos de acordo en iso polo que acaban de dicir, o apoio aos pequenos e aos medianos concellos. Partimos de que non nos opomos ao Plan Concellos, non imos votar en contra. Partimos de que estamos nun ano extraordinario. Partimos tamén de que o seu orzamento medra con respecto ao 2020. Vamos a partir de que, gracias á boa xestión económica desta Diputación, como vostedes din, que van a amortizar casi toda a débeda, van contar cuns amplios remanentes. Partamos de que neste ano extraordinario a Diputación dá o titular de que incrementa o Plan Concellos co acordo unánime de toda a corporación e non o conxela, que é o que mañán pode aparecer nos medios de comunicación. Vostedes están preocupados de non sumar ao Partido Popular, non vai a ser que tumbe o éxito do Plan Concellos. Pois eu o que lles digo é, se vostedes teñen altura de miras, se veñen aquí a representar a todo o mundo por igual, que eso inclúe aos votantes, aos alcaldes e aos concelleiros do Partido Popular, manifesten un compromiso aquí, un compromiso de mínimos que non lle pedimos nin por escrito, de que están dispostos a comprometerse, a aumentar o Plan Concellos, a suplementalo con fondos a cargo do remanente líquido de tesourería durante o exercicio 2021, como se fixo o co uso do superávit durante a pandemia, e o Partido Popular vota a favor. O volvo a repetir, se vostedes aquí, nos seus últimos turnos de réplica, manifestan que garanten o compromiso desta casa, dende a súa tribuna, de suplementar cos fondos de remanente o Plan Concellos, votamos a favor. Que pasa? Que vostedes están nun nivel tan alto
que din que co plan concellos e co orzamento desta casa van a ser capaces de cambiar o ciclo e o modelo económico, que xa non sei se representa a oposición no Partido Popular ou estamos no Consello de Seguridade de Nacións Unidas. Vostedes din que van a ser capaces de cambiar o modelo económico con 42 millóns de euros e con orzamento que é continuista nas líneas do ano pasado. Ninguna sola obra no capítulo 6 cifrada e nominada a ningún concello. Home, eu non vou entrar en criterios de libre disposición ou demais. Nos levamos apoiado a Diputación en moitos puntos durante estes dous últimos anos. Gustaríanos que os alcaldes e as alcaldesas do Partido Popular e os seus concelleiros estuveran reflectidos cun apoio unánime se vostedes hoxe recollen esta man, que é a dos centos e centos de pontevedreses que ya están ofrecendo para sacar un apoio unánime. Finalizou o seu tempo. Señor Font, ten dous minutos para pechar o... Por supuesto que el problema es suyo y no quieren votar a favor de este plan concellos. Pero miren, le voy a leer una frase textual. O plan concellos es un gran plan porque achega recursos importantes y permite gastarlos de acuerdo con las necesidades. Otras subvenciones de otros organismos trátanos como menores de edad. Un alcalde del Partido Popular, señor Cubela, el que dice esto. Pero tengo otro testimonio. O traballo da Deputación co Plan Concellos permítenos solucionar moitos problemas da veciñanta, outro alcalde del Partido Popular. Por lo tanto, é usted el que está a espaldas e ustedes de lo que realmente necesitan los concellos. E mire, ahora sí que se lo tengo que recordar. Esta Diputación destina directamente el 35,34% a los concellos. Y le voy a dar otros datos de otros concellos. Y lo tiene aquí, que es la Diputación de Málaga, el 12,85%, la Diputación de Zamora, el 3,88% y la Diputación de Ourense, el 0,03%. Por lo tanto, somos los que más dedicamos recursos, somos los que más esfuerzo estamos haciendo en mantener este plan concellos para los concellos. Y, por lo tanto, estamos ante un plan absolutamente inmejorable. Hay que valorarlo por lo que significa este plan. Ustedes han entrado aquí con la intención de no consensuar y nosotros siempre hemos tenido la mano abierta. Y la mano abierta es lo que hemos dicho de que vamos a incrementar a los concellos en la segunda fase del presupuesto. Es evidente que están de espaldas a los concellos y es evidente que flaco favor les hacen ustedes a sus alcaldes y alcaldesas. Abstencións. Queda aprobado por 16 votos a favor e 11 abstencións. Pasamos ao punto 2 da orde do día, aprobación do convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Pontevedra para a execución do novo vial de interconexión entre a Rúa Rosalía de Castro, a Antiga Estrada Marín e a Avenida de Marín en Mollabao, acceso oeste a Pontevedra. Tenga palabra o señor Mosquera. Un minuto. Agora, señor Mosquera. Grazas, señora presidenta. Este é un exemplo de como se pode facer grandes cousas e, a veces, non é un problema de diñeiros, ou pode serlo. A situación é a seguinte, entre a Estrada Vella de Marín, a Estrada Autonómica e a da baixo, a Estrada Avenida de Marín, que era a Autovía de Marín antes, pois a conexión é francamente deficiente. E para poder actuar na primeira parte de Rosalía de Castro, pois é necesario facer unha conexión, porque hai puntos que non dá para ter dous carrís, beira rúas e demais, de feito hai cachos que non as hai. Se isto se fixera, digamos, pola vía urbanística, pola vía estritamente das competencias municipais, pois resulta que estaríamos falando de anos e anos e anos e probablemente non saíra, case seguro que non iba a sair. E co apoio de Diputación, de amparar, digamos, de acoller,
de aceptar dentro da súa rede viaria pois este novo vial, que é un tramo pequeno, pero que resolve moitísimos problemas, pois sae adiante ca complexidade que ten, costas e demais. Pero, bueno, con este paso, prácticamente, pois está despexado o terreo, con todas as conversacións que hai, con todas as administracións implicadas, está despexado o terreo para poder facer esa conexión que, repito, vai a resolver moitísimos, o sea, unha obra pequena, en certo modo, pero trascendente, con unha importancia elevadísima, porque non sempre os problemas se resolven con grandes infraestructuras, se poden resolver con infraestructuras, vamos, axeitadas, dimensionadas, estropear menos territorio, gastar menos recursos, pois é moito millor, non? Eu creo que, vamos, o asunto está bastante claro, creo que foi na comisión, foi determinado por unanimidade, como tamén, vamos, membro da Corporación de Pontevedra, Pontevedrés, podo asegurar que é unha actuación dunha importancia enorme, como no seu momento foi a, que tamén fora un convenio que a Diputación, a Ponte de Montoporreiro e demais actuacións pequenas que van organizando o territorio, que facilitan a vida a xente, que melloran os barrios, que dan conectividade, pero que, xa digo, non teñen por que ser grandísimas actuacións, como neste caso, pero que resolven grandes problemas, non? Que é o fundamental, non é que a actuación sea grande ou non, senón que os problemas que se resolvan sexan graves e que millore a calidade de vida. Isto vai a permitir despois reurbanizar Rosalía de Castro, a Casa do Mar aí, con colexio, etcétera, non? Reurbanizalo, que realmente non está especialmente ben, porque era unha estrada autonómica, bueno, tratada como estrada, e vai a cambiar, vamos, a imaxen e a funcionamento e a calidad de vida de todo eso, unha barriada bastante, non, bastante poboada, que hai bastante xente e que hoxe, pois, non ten uns estándares de calidade dignos dos tempos que nos tempos que corremos, non? Creo que se vai, na comisión foi por unanimidade, supoño que aquí tamén se manterá, agradecer a unanimidade, queden convencidos de que é unha actuación que vai a mellorar moitísimo esa zona, e creo que é unha actuación moi positiva. Gracias, señor Mosquera. Alguna intervención máis? Non. Pois entonces sometemos a votación da orde do día, aprobación do convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Pontevedra para execución do novo vial de interconexión entre a Rúa Rosalía de Castro e a Avenida de Marín en Boyabao. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Non hai máis puntos na orde do día, pero como non imos a ter pleno ata o 8 de xaneiro, que aínda que vai a ser un pleno extraordinario, terá un contido de pleno ordinario, no que someteremos a votación a aprobación final do orzamento e as outras cuestións que se inclúan. Eu, como presidenta da Deputación, en nome de toda a corporación, querría desexar o conxunto da veciñanza da provincia que teñamos sentido durante estes días de Nadal, que cumpramos as normas, pero que non renunciemos a ser felices e a celebrar o Nadal, porque neste momento tan complexo que vivimos, pois precisamos tamén de ter espacios para as relacións humanas e para celebrar unhas datas que son tan especiais. E como presidenta da Deputación, quería desexarlles a todas e a todos un bo Nadal e que 2021 sea un ano que nos permita superar esta situación de pandemia e que nos permita facer frente aos novos retos, e desexarlle a todas e a todos que se sean felices e crean que eu, como presidenta, yo deseo personalmente a todos e a cada un de vostedes. Así que, bo Nadal e feliz ano.